Indignación na Deputación de Pontevedra ante a negativa da Xunta de dotar o Concello do Grove cun grupo de emerxencia supramunicipal. Carmela Silva acusa a Alfonso Rueda de mentir e de tomar a decisión por cuestións políticas. Señor Rueda, está vostede a mentir. Non se pode mentir. A xente que contarlle a verdade. Ten razón o alcalde do Grove. No Grove, como non goberna o Partido Popular, que goberna o Partido Socialista, pois parece que é arbitrario colocar un GES. Entonces, me está dicindo vostede que la Liga Estrada foi arbitrario? A mí me ten que explicar, Silva asegurou que no 2014 Xunta, Deputación e Concello do Grove acordaron a creación dun GES na vila a marxe do convenio destes grupos. Dende o 2017 o Goberno provincial solicita á Xunta que se incorpore este servizo con dobre sede. Un GES con doble sede. Sanxenxo o Grove. Por certo, cunha configuración análoga a que existe en la Línea Estrada. Pregunta, señor Rueda, cando vostede decidiu que en la Línea Estrada houbera un GES que tivera doble sede, quen gobernaba en a Estrada e en la Lin? Pois eu vou a decir eu, por si non o recorda, señor Rueda, o Partido Popular. A presidenta provincial exixiu ao seu homólogo na Xunta de Galicia que se tomen as medidas para incorporar o Grove ao sistema GES. Na actualidade, o servizo máis próximo na zona é o de Sanxenxo e tardan máis de 20 minutos en chegar ao municipio. Este ano, 2020, hai que incorporar un GES ao Grove. Hai que incorporar un GES ao Grove, tal e como avalan os estudios técnicos nos que Deputación e Xunta están de acordo. Están de acordo. Como se atreve vostede a decir que vostedes non actúan con arbitrariedade? Pois claro que actúan con arbitrariedade. A reclamación de Silva tivo resposta do director xeral de Emerxencias e Interior da Xunta de Galicia. Santiago Villanueva asegura que a decisión de crear ou non un GES corresponde á Comisión de Seguimento dos Grupos de Emerxencias Supramunicipais, no que a Deputación ten presenza. Por iso emprazou a presidenta a abordar esta cuestión na vindeira cita. Villanueva lamentou tamén que o eido das emerxencias sexa utilizado con fins políticos por Carmela Silva.